Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda deste espazo das madrugadas correspóndelle á Asociación Loureiro, que coa maravillosa organización do cuarto certame literario nos garantiza a continuidade da literatura con rapazas e rapaces novos como son Ángela Pereira, gañadora do grupo terceiro e cuarto da ESO, Ariadna Vázquez, gañadora do primeiro e segundo da ESO, Guido López, gañador de primaria, e Carla Domínguez, gañadora da categoría de bacharelato, que diste xeito tan fermoso prometen a continuidade da nosa cultura literaria. Hoxe voulles poñer voz a cada un diles con un anaco dos seus traballos que regálanos no número 19 da nosa revista Nós, a xente do redor. Comenzarei por Ariadna Vázquez Giraldo, que nun conto titulado por ela A tenebrosa calella nos vai facer disfrutar. O barrio do Couto está rodeado de rúas cheas de bares e tendas, pero hai unha na calella que ninguén menciona e que a xente evita pasar por ali. E se lle preguntas a algún dependente das tendas, póñense nerviosos. David é un estudante que acaba de mudarse ali. Entra no bar Meraki para almorzar e escoita a mesa do lado falar dunha calella que non é normal, que ás veces desaparecen e aparecen cousas estranas, ata que o dono do bar interrompeume e díxome: se algún día ves nunha tenda que nunca antes viras nese lugar, sal correndo. Pero claro, canto máis lle din a un que non se achegue ao perigo, máis o chama. Queridos amigos, continuade ca lectura deste conto de Ariadna, ca nosa revista Nas Más. Seguirei con un conto precioso que o gañador nada menos que da categoría de primaria, Guido López, co título Malingre e Sas, nos regala. Érase unha vez unha pega rabilonga chamada Malingre, que vivía no tellado da casa da miña avoa. A miña avoa vive nun edificio dunha rúa dos límites do Couto, onde o río Barbaña. Nesta zona hai moitos paxaros como o martiño peixeiro ou a garza gris, pero non son moi amigos das pegas porque teñen mala fama. Malingre, como boa pega, tiña unha colección de obxetos roubados. Amigos, continuade ca lectura deste precioso conto de Guido. Por último, vou poñer voz ao conto que nos envía e que nos regala a gañadora da categoría de bacharelato no cuarto certame literario Loureiro 2025. Grazas, Carla. Noites estreladas titúlase. Non todas as historias teñen un final feliz, mais iso non implica que non sexa o máis correcto, o axeitado, un final real. Seguía vivindo no mesmo lugar de sempre, coa panadería de embaixo e o seu recendo, característico a pan recén enfornado. En fronte, a praza do Couto, cos seus banquiños de madeira onde sempre me gustaba ir pensar,
a respirar, a esquecerme de todo. Comenzar as clases nun lugar novo para min, diferente a todos os anteriores nos que estiven. Atopábase un lugar alto e preto do meu fogar. Esa mañá, as follas de cores cálidas cubrían as beirarrúas. Aquela rampla empinada de verdade tería que subila todos os días. Xa me entraba cansanzo só de pensalo. O que non sabía era que non me volvería a queixar endexamais da rampla, porque o verdadeiramente bo aínda estaba por comezar. Queridos amigos, continuade ca lectura destes maravillosos rapaces que nos van a facer continuidade da nosa labora literaria. Grazas, Carla Domínguez, grazas.